boa tarde. Teño aquí unha gaita que desenvolvín. É unha gaita nova, pero bella ao mesmo tempo. É unha gaita que está basada en modelos medievais, que agora vos ensinarei, e é unha gaita que construín para min, pero que tamén vai para Juanfran, para o meu amigo Juanfran, que esperemos que lle guste. Entón, é unha gaita que ten 3 buratos no mismo punteiro, é dicir, é unha gaita monoxila, o punteiro está composto dunha sola peza, pero leva 3 buratos, e é unha gaita de pallón, como esa gaita que desenvolvín hai uns anos, bueno, leva un pallón. O que pasa é que os 3 buratos valen para 3 cousas diferentes, porque cada un fai unha cousa distinta. E veredes, bueno, podedela ver na miña páxina web, que vos poño aí por debaixo, o que a dirección, se a queredes visitar e ter máis información escrita sobre esta gaita e sobre as que valeron para desenvolvela, as que me deron a idea. Porque a idea xurde das gaitas de fol, de pallón, que hai na Idade Media. Aquí na Península Ibérica hai moitas. Hainas que son de tubo dobre, é dicir, teñen 2 tubos, serían como esta, pero en cada tubo dan a mesma escala. Son como esta que vedes aquí, que é da Catedral de Burgos. Vedes, pois, que ten os seus 2 tubos e ten tamén, pois, os mesmos buratos en cada tubo. Aí vos poño tamén un detalle no que podedes apreciar como ten os mesmos buratos. En esta outra fotografía tamén podedes ver unha gaita da Catedral de León, que está no pórtico da Catedral de León, que é exactamente o mesmo modelo, ou sea, 2 tubos pois cos mesmos buratos. Despois, na Idade Media, que temos moitísima variedade de gaitas aquí na península, temos gaitas con tubo melódico e bordón, pero separados. É dicir, é como esta outra fotografía que vos enseño aquí, da cantiga 280. Vedes que ten por detrás un tubo melódico e ten por diante un bordón. Bueno, iso danos unha idea de que as gaitas na Idade Media pois gustábanlles que tuveran un bordón, porque é unha constante en moitísimos instrumentos medievais, como a zanfona, a propia gaita, ou, bueno, moitos instrumentos teñen bordón. Despois, na Idade Media, seguimos con estas gaitas de pallón ou de lingüeta sinxela, como lle queirades chamar. Hai gaitas que teñen un tubo melódico e un bordón, como esta das cantigas, pero metidas no mesmo tubo. É dicir, son gaitas monoxilas, parecense a estas, como esta que teño aquí. E aquí tedes, por exemplo, algunhas que sobreviviron desde aquela época, como a boa das Landas de Gascuña, que a tedes aquí, e tamén a sambouna grega. A sambouna grega é moi curiosa, porque aí nesta fotografía que vedes, tédela pois cunha escala nun punteiro, por decirlo así, e no outro tubo ten un bordón, pero hai sambounas como as da Catedral de Burgos, é dicir, cos mesmos buratos nos 2 punteiros. Despois hai gaitas tamén que teñen, desta mesma época, gaitas medievais, que teñen os 2 tubos melódicos, pero un deles xa non é un bordón, é un tubo melódico, o sea, dá notas. E estas gaitas, por exemplo, temos o alboca, aquí na Península Ibérica, que non é unha gaita de fol, sino que é unha gaita para soprar coa boca, pero temos noutras partes de Europa, pois tamén gaitas deste tipo, como, por exemplo, vedes nesta foto un diple croata, aí tedes, que ten furados distintos en cada un dos 2 tubos melódicos, e están os 2 construídos no mesmo tubo, ou tamén tedes aquí un sapar da rexión do Volga, en Rusia. Tamén vedes que ten, como esta gaita que teño aquí, ten un trozo de madeira único no que hai 2 perforacións e cada unha delas leva buratos, pero son distintos, non dan a mesma escala. Esa é unha das ideas desta gaita que vos enseño agora, é dicir, aquí por diante van 2 tubos melódicos e hai furados distintos, como podedes ver en cada un deles. Pero despois apareceu unha gaita moi curiosa que foi a que nos deu a idea para construir esta gaita triple. Esta gaita, porque eu decía, bueno, estas gaitas con 2 tubos melódicos, con escalas nunha man e na outra diferentes, por que non iban a ter un bordón tamén?
Non, porque na Idade Media xa vos dixen que era moi frecuente que lles gustara ter un bordón xunto coa melodía, que é a idea desta gaita, non? Unha gaita con dous tubos melódicos e ademais un bordón aquí no tubo de atrás. E esta apareceu literalmente en madeira en Staraya, en Rusia. Aquí tedes, vedes, este pedazo de madeira que ten uns 15 pico centímetros de longo, ten 3 buratos melódicos. Nun hai 3 furados, noutro hai 2 e hai un terceiro por detrás que fai un bordón. O sea, son 2 furados melódicos máis un bordón. E o curioso, esta gaita nos estratos do século XIV. E o curioso é que en Notre-Dame de Saint-Lô, en Normandía, en Francia, hai esta outra iconografía que vedes aquí, que é exactamente a mesma gaita. Védelo. O que pasa é que, claro, aquí non se lle ve que teña un bordón por detrás, pero ves exactamente os mesmos 5 furadiños nesos 2 tubos melódicos. Bueno, pois esa foi a idea da que partiu construir esta gaita, de todas esas ideas, é dicir, das gaitas que levan 2 tubos melódicos e que levan un bordón por detrás, porque na iconografía de aquí, da Península Ibérica, tamén vemos algunhas gaitas medievais que teñen o tubo, pois como esta, un tubo cadrado alongado hacia atrás que nos dá a idea de que por detrás podía ir un furado que aloxaba un bordón dentro do mesmo taco de madeira. Bueno, pois esta gaita que fixen ten as seguintes posibilidades. Ten na man dereita unha escala que vai desde a subtónica hasta o 5º grau. Por suposto, o burato de atrás fai un bordón. Bueno, aí temos hasta unha quinta, aproveitando que o bordón de atrás cun burato podémolo pasar da tónica á quinta. Entonces, nesta man dereita temos unha escala que vai desde a subtónica hasta o 5º grau. E na man esquerda temos unha escala que vai desde o 4º grau hasta a tónica superior. Ben, con estas posibilidades podemos facer varias cousas. Primeiro, podemos tocar simplemente cun bordón na tónica. E como temos a posibilidade de facer unha quinta no tubo do bordón de atrás, podemos tocar cun bordón na tónica e unha quinta ao mesmo tempo, como as gaitas de ronquillo, por exemplo, así, na mesma melodía. Tamén podemos facer unha cousa máis. Como temos a cuarta
duplicada no tubo da dereita e no tubo da esquerda, podemos tocar tamén cun bordón na tónica e cun bordón na cuarta, o que ven moi ben para algunhas pezas que fan a tónica na cuarta. Por exemplo, esta. Pero ainda podemos facer unha cousa máis, e é que como temos unhas escalas que van a distancias de cuartas ou de terceiras, podemos xogar con esas dúas escalas para facer melodías dobles, melodías paralelas, como por exemplo esta. Isto sí que eu xa non o explorei moito, porque xa, bueno, espero que o Juanfran poda sacar máis leite daqui da que eu saco, veredes, pero que se pode facer. Bueno, pois isto é a gaita que lle imos chamar gaita triple, unha gaita de pallón e que ten, pois como podedes ver, moitas e por agora inexploradas posibilidades.